Bueno, pois boa tarde e moitas grazas por asistirdes a esta presentación de As Borboletas do Mecón. Hoxe Cesario Sánchez Iglesias presenta o seu último libro de poesía aquí en la librería Cartabón en Vigo, e damos as grazas unha vez máis á librería por acollernos. Acompáñanos Ramón Nicolás e Manolo Bragado, que falarán tamén da obra. Bueno, cando falamos de Cesario Sánchez Iglesias, que ademais é presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega, estamos falando dunha traxectoria enorme de entrega á causa da literatura, desde o ano 1978, en que publicou Silencios e Conversas de Inverno, ata este momento no que estamos agora, e a publicación deste poemario, un recoñecemento que ademais acaban de facerlle no Brasil, onde ademais acaban de publicar a súa poesía ao portugués. Un recoñecemento que parte dunha universidade e que efectivamente fai patente esta dedicación de tantos anos de profesión prolongada e demorada e consciente de defensa da literatura galega e tamén de creación literaria, non? De dedicación a creación literaria. As Borboletas do Mecón poderíamos interpretalo como un diario de viaxe, e de feito tamén é un diario de viaxe, pero traspasa o diario de viaxe para chegar moito máis alá. É un deses poemarios que é capaz de aglutinar como un crisol moitas aristas dentro das súas páxinas, porque tamén é un poemario íntimo e ao mesmo tempo un poemario social, aínda que pareza contradictorio. É un poemario profundamente íntimo, ten moito de confesional, e tamén é un poemario social porque recolle a nosa memoria colectiva e sobre todo a memoria dunha xeración, a memoria desa xeración que viviu a guerra do Vietnam, ou que a ten fresca na memoria, non? Así que é un libro pleno de moitísima vitalidade inmensa, que está viaxando por acontecementos que están na nosa historia recente, pero tamén vistos desde unha óptica moi persoal, non? Nese sentido, este libro é unha rebelión, é un berro de rebelión, evidentemente contra a guerra, non? Pero tamén contra a injustiza en xeral, non? É un berro, que construe o poema desde a dor, a conciencia do que sucedeu, da conciencia do que quedou, e tamén desde esa cicatriz intelectual que un acontecemento así provoca nas persoas, non? Sobre todo nas persoas que o viviron, que teñen memoria para lembralo, non? Así que estamos diante dunha reflexión poética crítica, evidentemente, que se configura pois, tamén como filosofía da vida, non? Aquí hai moito do pensamento intelectual de Cesario, non? E é unha filosofía da vida construída, feita a través desa metáfora do río Mekong, non? Que é un río inmenso, un río revolto, e isto tamén é metafórico, porque eu nunca estive ali. Así que só podo decirlo en sentido metafórico, coñecido como o río dos ríos, ou como o río dos 9 dragóns, non? Que percorre non só a boa parte do territorio asiático, sino todas e cada unha das páxinas deste libro, non? O que, desde logo, podemos decir é que non todos os días hai un poemario así, escrito con esta intensidade, con esta vitalidade, non todos os meses hai un poemario así, nin tampouco todos os anos, non? É o froito dunha década de traballo, e, polo tanto, é o libro dunha década de traballo concienzudo, de traballo demorado, de traballo consciente, feito con verso longo, con verso compacto, que ás veces nos lembra, se non fose pola súa pulsión poética, tamén a certo ritmo narrativo, pero ten sempre ese enorme poder que ten a poesía, sobre todo a poesía que Cesario quere construir tan conscientemente, como decía, non? Froito, eso, dunha década e, polo tanto, dun traballo moi silencioso, dun traballo moi reflexivo, no que o poeta casi está concebido como un combatente, non? Un combatente solitario, que vai avanzando a través da xungla, que vai avanzando a través do propio río tamén, que entra nas aldeas,
e que ás veces é seguido polas almas dos mortos, non? E a través desa viaxe capturas as palabras máis pertinentes para cada verso, non? Este Bolboretas do Mercón, que leva como subtítulo Caderno de Indochina, efectivamente un caderno de viaxe por Indochina, como decía antes, cheira, e non podía ser de outro xeito, a Napal, non? A ese Napal pegañento e horroroso que as persoas que o viviron describen como pegañento. A lectura deste poemario contaxia a febre da malaria, así que hai que ser arriscados para atreverse a lelo, ou polo menos causanos unha certa sensación de enfebrecemento a medida que imos percibindo todo que imos metendo naqueles lugares nos que Cesario nos introduce, imos escoitando enfebrecidos ladaíñas budistas, pero ao mesmo tempo esas ladaíñas budistas se combinan con algunhas músicas como Jimi Hendrix, como Bing Crosby ou como Bob Dylan, que están aí e que pertencen á nosa cultura, a cultura occidental, non as ladaíñas budistas, non? Pero nese contraste entre Oriente e Occidente, entre a nosa cultura e a cultura asiática, está ao mesmo tempo non só un paralelismo, ou está sobre todo un paralelismo, porque hai diverxencia, hai diferencia, pero tamén está a solidaridade e está a coincidencia, non? Por lo tanto, Oriente e Occidente xúntanse e danse a man. E danse a man en calquera caso, danse a man cando escoitamos, por exemplo, con esa forza tronadora da música de Wagner, as aspas dos helicópteros de Apocalipsis Now, cando percibimos as latas oxidadas da Coca-Cola, que ali son o símbolo da pobreza, para nós non. Cando intuimos, como nos transmite Cesario, que Martin Luther King está na sombra dun soldado preto que caeu, ou cando podemos entender que o campo da rata coruñés podería aparecer nun barrio solitario de Saigón, ou non tan solitario, nun barrio de Saigón, onde se cada desemboca o Mekong, onde o Mekong fai esteiro, aínda que non o faga precisamente ali, non? E onde as almas dos guerreiros mortos aletean como bolboretas, as bolboretas do Mekong, esas bolboretas que definen a viaxe por todo o libro. Decía que o poeta é un combatente, efectivamente, e un combatente solitario que vai aprendendo da viaxe, que vai dándolle forma a viaxe coa súa propia experiencia, pero tamén coa memoria, con esa memoria, non? Que atesoura. E a viaxe é unha viaxe tamén de conformación e de aprendizaxe, non? E avanzando a través do río, avanzando a través da xungla, das aldeas, dos arrozais, o poeta vai espíndose, vai quedando sen roupa ou coas palabras necesarias, máis ben, con esas palabras que nos levan o esencial. E con iso é capaz, sobre todo, de lograr algo fundamental, que comprimir o tempo, non? Apreixalo, ralentizalo e xogar con el para esnaquizalo, para romper o tempo, non? E entón escribe precisamente porque a lembranza que se fai presente lembra e queima tanto como as augas do río, non? E todo isto fai no Cesario violentando a sintaxe do libro, a través da puntuación, pero tamén convertendo todos os verbos dos poemas en adxetivos ou en adverbios, en sustantivos ou en adverbios, e conseguindo un ritmo que nos fai avanzar de forma imparable, non? Ademais, erguéndose en cada emboscada, en cada lugar onde caeu o napal, onde se pode cheirar, onde está esa sustancia pegañenta. E o verso avanza imparable fai que nos ergamos, non? No ano 2013 Cesario publicou Caderno do Nilo. Foi un poemario que tivo o premio Losada Dieguez, que, como sabedes, se concede a mellor obra literaria do ano. Foi, digamos, o primeiro chanzo de Cesario nunha experiencia de viaxe semellante a esta, e agora
retorna coas bolboretas do Mekong, que é unha viaxe a través da solidaridade. É un libro no que a solidaridade ten un enorme peso, pero tamén da soidade da palabra, da soidade dos feitos, da soidade da viaxe, tamén da memoria, e como non da rebelión e da confesión, que é o que lle dá o libro ese ton íntimo que é capaz de ofrecernos o seu estilo máis puro, máis nítido e máis brillante. E remato xa, é un libro que fala desde a ferida da conciencia e tamén desde o compromiso da beleza, e son os dous factores que determinan a esencia do que este libro, do que podemos atopar nel. Nada máis, sen dúbida un libro dificilmente repetible. Moitos parabéns a Cesáreo e moitas grazas a todos por acompañarnos, reiteradamente a Librería Cartabón e a Manolo Bragado e a Ramón Nicolás, que nos acompañan hoxe aquí. Bueno, como queiras. Bueno, pues nada. Ben, moitas gracias. En primeiro lugar, gratitude a Xerais e a Cesáreo por me convidar a acompañar a persoas tan admiradas e queridas por min nesta tarde aquí en Cartabón. Eu quero expresar dúas palabras alrededor de Cesáreo e, bueno, apenas un comentario sobre as bolboretas do Mekong. Un libro potente, un auténtico requiem por Indochina, que podía ser probablemente tamén outro título para o libro, por esas terras de sangue do río Mekong, que continúa un proxecto poético e editorial moi singular na literatura galega. Realmente este é o segundo dun proxecto que agardemos que teña vizosa continuidade, no que, polo menos en este momento, debe estar traballando en 3 libros o tempo, en 3 cadernos deste tipo, de Cesáreo Sánchez Iglesias, que é como antes xa sinalou Fran, un membro destacadísimo da xeración dos 80, e que o pasado ano celebramos 4 décadas da publicación do seu primeiro libro. Probablemente antes da publicación do seu primeiro libro, pois xa era activista, porque non sei se celebramos as 5 décadas de activismo cultural de Cesáreo, que sabedes que ten unha trayectoria extraordinaria como promotor da Asociación Cultural Avantar do Carballiño, da Asociación Cultural Alexandre Bóveda da Coruña, da Agrupación Cultural Óstrego de Madrid nos anos 70, ou, como todos coñecemos, presidente dende hai 15 anos da ELGA. En esa medida, Cesáreo é un activista poeta, un poeta activista, donde dificilmente podemos diferenciar as dúas condicións. Non entenderíamos, non será posible, por ventura, entender a literatura galega de principios do século XXI sen o traballo, sen a reflexión colectiva que propón Cesáreo, pois en todas as súas intervencións públicas, pois xa en presentacións como esta, xa en intervencións institucionais como nas galas do libro, ou en homenaxes como as que a pasada semana celebramos na Coruña, rendendo recordo e admiración ao noso compañeiro Xavier do Campo. A voz de Cesáreo é a voz de todos, a voz da súa firmeza e do seu agarimo e da súa elegancia, pois é unha fachenda colectiva que todos temos que agradecer. E eu, a verdade, no tempo no que fun responsable da Asociación Galega de Editores, pois orgulloume poder compartir traballo con Cesáreo. Outra palabra que quixera expresar alrededor de Cesáreo, xa especificamente na condición de poeta, é que, claro, estamos diante dun
dun autor de case 20 libros individuais, un autor que vai traballando devagariño fora do rebumbio da sociedade literaria, a pesar de que el representa, digamos, institucionalmente o conxunto dos creadores textuais galegos, e iso creo que é algo realmente difícil e complexo que el consigue, non? Un traballo polo que mereceu diversos premios, e como antes Fran comentaba, pois hai apenas 15 días na Universidade do Ceará, na Universidade Estadual do Ceará, en Fortaleza, no Brasil, recibiu a medalla Alberto Nepomuceno as Artes. Eu preguntei antes quen é Alberto Nepomuceno, pode comentar você, un músico brasileiro, e que tamén é un orgullo, pois, un melómano como é Cesario, pois, que reciba un galardón deste carácter polo conxunto da súa obra poética en lingua galega, que iso é moi importante, e con motivo tamén da publicación en portugués no Brasil do Caderno do Nilo. E o Caderno do Nilo, agora coa que comezou a súa colaboración con Xerais no ano 2013, é unha obra da que forma parte, pois, este proxecto común ao que me refería ao comezo, un proxecto que formalmente podemos denominar de poesía de viaxe, pero é algo, pois, como tamén antes expresou Fran, pois, moitísimo máis complexo. Eu recordo que na primeira presentación do Caderno do Nilo, que fixemos no ano 2013 na Coruña, foi, creo que, Antía Otero quen presentou, e identificou o Caderno do Nilo como unha crónica, unha escrita periexética, que nada ten que ver cunha guía de espazos e dos lugares visitados, e moito máis coas funcións da mirada e da escritura, non? E creo que probablemente, pois, a partir de aí, creo que se construye este proxecto literario poético tan ambicioso, que chamado a marcar un fito na poesía galega, condición a que eu engadiría, sobre todo con estas bolboretas do Mekón, o traer a luz a memoria tamén, non? Creo que a ollada, a escritura e a memoria que se fusionan, non? En definitiva, tanto aquel libro Caderno do Nilo como este Caderno de Indochina que hoxe presentamos é unha viaxe como experiencia de escritura e de memoria, non? E que, bueno, probablemente, pois, esas dúas condicións estén presentes, pois, tamén nos futuros cadernos que agardemos que sexa o Caderno da India, o Caderno da Ruta da Seda, o Caderno de Xapón, bueno, en fin, aí están as viaxes, están en marcha, e me imagino que a escritura e a reflexión igual en ese proceso de depuración co tempo e coa memoria, pois, en marcha. E xa por último, para rematar, un comentario sobre este Requiem por Indochina. É froito da experiencia da viaxe, indudablemente, unha viaxe concibida primeiro como unha experiencia física, é dicir, aquí eu creo que o latido do camiñar ten importancia, é dicir, ten importancia pisar os espazos, ten importancia tamén a fotografía e o recordo da propia experiencia da viaxe, como ten importancia vital a experiencia da escrita no
no caderno de campo, non sei como lle chamas ti, o caderno que utilizas, non? Sí, porque eu creo que esos son os materiais básicos cos que se construye logo pois o texto poético e co que se traballa a reflexión, o fío da memoria, non? E eu creo que a memoria funciona tanto como un funil, pero tamén con un certo xeito de alquimia, como fusión dos materiais. Di Cesario: na viaxe está a viaxe sen eu saber. Di Cesario: a memoria pensa, retorno aos lugares do recordo que viaxa outro tempo. Di Cesario: todo é escrita da desolación, os nomes, as fragas, etc. E así poderíamos seguir esculcando nun texto que por unha parte é crónica, é relato dunha viaxe a ese espazo das terras de Vietnam e Camboxa, onde aparecen as almas dos guerreiros, porque este é un texto en esa alma dos guerreiros, en ese donde o poeta identifica a excelencia, a procura da beleza. É algo que antes sinalaba Fran, que me parece esencial, que non é só un ámbito do sofrimento ou da dor dos que padeceron e sufriron e protagonizaron unha guerra, senón tamén é un alma que teñen o que posúen eses guerreiros, non? Por outra parte, aquí hai un diálogo constante coa adolescencia do propio poeta, non? E probablemente hai unha frase que se move polas páxinas do libro constantemente, que é Good Morning Vietnam, que era o saúdo co que a rede de emisoras das Forzas Armadas estadounidenses saudaba cada mañán as súas tropas para presentarlle os temas musicais tan identificables daquel tempo. En esa medida o libro é moi xeracional, aquí está John Mayall, están los Creedence, ou está Rolling Stone, ou están as músicas daquel momento. Aquí tamén está quen viaxou coa memoria aprendida sobre os campos da desolación, porque aquí a guerra é decisiva, non? E a desolación está nos campos de Indochina, pero tamén está en Auschwitz, e está na illa de San Simón, está en Gaza e está en Hiroshima. E ese xogo nas páxinas do libro, ese diálogo constante entre o camiñado, vivido, viaxado e a memoria do sufrido está moi presente. E xa para rematar, é un libro poético e tamén narrativo, un libro escrito coa dor de millóns de corazóns, millóns desas almas fermosas, onde hai unha atmosfera abafante, pegañenta, pero que precisamente esa atmosfera é o que sinala a propia luz, o que lle dá ao libro un certo carácter tamén de esperanza. En todo caso, expresar a miña admiración polo traballo de Cesario, polo traballo activista, polo traballo poético e polo traballo literario tan potente desta obra que temos a fortuna de asistir e compartir mentras está creando, que iso é algo maravilloso. E a verdade é que creo que é outro punto referencial na súa obra, e que agardamos teña continuidade, insisto, en un proxecto tan importante como o que celebramos. Gracias.
Boa tarde. A miña gratitude a Cesario por querer contar comigo neste acto, a librería Cartabón, xa moitas veces a miña primeira casa, non a segunda, e por acollernos unha vez máis a todos nesta presentación, evidentemente a Manolo, a Fran, a amigas e amigos. Eu vou vos pedir disculpas inicialmente pola reiteración inevitable que vou comentar aquí, que vou ler con este pequeno discurso que preparei, con moitas das afirmacións que aquí se puxeron en riba da mesa. Supoño que é inevitable porque os tres presentadores temos determinadas confluencias no que respecta á lectura. Solicitadas logo esas disculpas, paso a lervos un texto breve que preparei para hoxe. Eu parto do feito de que creo que chega esta presentación, aínda que as Bolboretas do Mekong xa se publicasen hai algún tempo, en moi bo momento, porque os libros non teñen idade, os bons libros aínda menos, e desde logo non deben de someterse ás ditaduras do mercado. Eu por iso agradezo que chegue neste preciso momento, porque, como comentaba Manolo, Cesario acaba de retornar dunha viaxe importante, dunha viaxe cuxa celebración se me ofrece como un argumento de peso para insistir, agora públicamente, nun lugar común casi que defendo cando me resulta posible e que fixen nas últimas recensións dos libros de Cesario. Porque, volvo a reiterar, moi probablemente Cesario nunca demandaría isto pola súa modestia, pola súa humildade, pero é evidente, porque se fixo público, que ven de protagonizar ese acto importante no que a Universidade Estadual do Ceará pois lle entregou esa famosa medalla a Alberto Nepomuceno na categoría de mérito artístico no campus Itaperi, presidida polo reitor Jackson Sampaio. E o fío deste acto, dicía, celebrado hai moi pouco tempo, rescato a afirmación de que a mellor homenaxe que se lle pode facer ao Cesario é lelo. Eu diso non teño ningunha dúbida, pero creo que este recoñecemento que ven de fora que é de dentro, porque o Brasil e Portugal ao fin e ao cabo son países irmáns, pois de algún xeito lévame á conclusión que resulta certamente incomprensible que os libros de Cesario non se saúden coa precisa equidade e xustiza de alguén que, como se citou aquí, que hai xa 40 anos que publicou o seu primeiro poema e o seu primeiro libro de poemas e que publicou 19 libros desde aquel Silencios e Conversas do Inverno do ano 78, do que aquí xa se falou, recensionada no seu día, por certo, por Celso Emilio Ferreiro. Un autor que conta cunha presenza en escolmas poéticas contemporáneas, históricas da poesía galega, casi con máis de 30 títulos. E por si fose pouco, insistiu Manolo nisto, eu estou moi de acordo, dedicou boa parte do seu tempo a traballar no seo de organizacións de carácter cívico, cultural e sindicais ao servizo do país. Eu estou certo que con 20 ou 30 Cesarios o noso país e a nosa cultura sería hoxe moito máis culta, moito máis libre, máis democrática. Mas nesta introdución que deixa no aire esa pregunta que eu tantas veces me fago de como non é posible que nos decatemos do que temos con Cesario, homenaxes fora, quería falar brevemente de outra faceta de Cesario que non é a de poeta, que logo me referirei, nin de autor das Bolboretas do Mekong, nin do activista cultural, que moitas das persoas das que estades aquí coñecedes, e senón conxecturades, e a da faceta do Cesario máis próximo, desa persoa da que eu sempre destaco a súa xenerosidade, a súa comprensión e o seu espírito aberto e dialogante, elementos que tal vez hoxe coticen a baixa, pero que eu considero relevantes porque perfilan o que realmente é importante nunha persoa. Cesario díxome un día, e acabo coas confidencias, unha cousa maravillosa nunha presentación que realizou en Santiago no seo dunhas xornadas didácticas. Dixo que eu abrazaba os libros. Eu nunca llo dixen, pero aquelas tres palabras acompáñanme en moitos momentos nos que un cuestiona o valor e a funcionalidade da crítica literaria. E penso que se Cesario manifestou o que manifestou, é para min unha obriga seguir facendo e facendo o mellor que estea nas miñas mans. Por iso, públicamente, eu quero aquí darlle as grazas a Cesario, aproveitando esta ocasión, polas palabras de alento, e tamén porque é sabedor da relevancia que ocupa a crítica no sistema literario galego, porque coñece os seus problemas de invisibilidade e as súas dificultades de desenvolvemento, que en tantas ocasións aínda se expoñen nunha clave de resistencia.
Mais corresponde xa fora disto falar deste libro, un libro que se insire, claro comentouse aquí, nun dos corpus máis extensos e intensos da poesía galega contemporánea, e que ademais está constituída por un percorrido que conta coas lóxicas e diversas modulacións de todos os seus libros, que adquiren sempre novas irisacións, como unha presenza constante espellada neses 19 libros individuais que aquí tamén se mencionaron. O que hoxe nos ocupa dialoga, se se quere máis íntimamente, co caderno do Nilo, que foi Premio Losada Dieguez de Creación Literaria, no que ten que ver coa dinámica que fixo agromar ambos os dous, isto é, entender a premisa da viaxe como descuberta, experiencia e estrategia de aprendizaxe, vital e literaria. Escribe Cesario, na viaxe está a viaxe sen eu saber. A distancia entre o lugar e o lugar mide o impalpável do tempo. Hai logo un exercicio consciente que procura tamén a cerna da historia, baixo a vontade de apreixar o tempo e de non ser posible retratalo con palabras. A memoria da viaxe é a memoria persoal articulada in situ, pois o grosso do libro paréceme xorde naquele espacio, malea que os poemas, como é costume no autor, se redefinen e ordenan máis tarde, sen que por iso se prive da sensación de espontaneidade e de proximidade. O camiño, a singradura, a viaxe é sempre unha experiencia continua de coñecemento que posibilita articular un diálogo rico coa tradición literaria universal, obxectivada nas experiencias de coñecemento da realidade que ve, dos sons que escoita, das experiencias que se viven ou recordan. Hai dúas afirmacións que Cesario deixou escrito un día e que hoxe traio aquí como eixe, se se quere tamén, deste libro. O primeiro fai referencia a cal era a súa ocupación preferida, o que contestou escoitar os sons da natureza en silencio. E a outra era unha resposta diante do feito militar que admirase, o que Cesario contestou a autodefensa do pobo vietnamita, os Vietcong, que están aquí neste libro tan presentes. E, en efecto, non hai máis que asomarse a este libro que hoxe presentamos, tamén o caderno do Nilo ou o tempo transfigurado, para constatar que está aquí unha voz que escoita en silencio a natureza, mas tamén escoita e transmite unha visión do mundo, particular e senlleira. O tempo, esa outra admiración que comunicaba, adquire unha presenza palpable, transfigúrase nunha das liñas de sentido que goberna este libro, construído a lume lento ao longo de 8 anos. Algo que vai alén do universo desvelado de Indochina, pois circula por estas páxinas unha reflexión sobre o propio paso do tempo e sobre aquilo que percibimos e das consecuencias dos enfrontamentos e dos xenocidios, rescatados do fardel da memoria, pois é esta, de algún xeito, a sustancia nutricia de todo o libro, tal e como eu a podo entender. Memoria conservada, falouse aquí disto, a do poeta, a da súa xeración, de todo aquilo que aconteceu ás beiras do río Mekong, esas terras de Camboxa e o Vietnam que son na realidade un símbolo, ateigadas desas bolboretas que, segundo a mitoloxía, son esas almas dos guerreiros mortos en todo tempo, en toda a historia. A memoria serpea aquí e acolá neste libro, avanza e recúa, detense en algún momento e de aí nace, como se dixo tamén, un libro fortemente narrativo, onde non se perde o fío dunha sorte de diario de viaxe, onde o confesional se irmanda coa dor das cicatrices que os seres humanos foron deixando aquí e acolá. Velaí esa irmandade na dor, ese percorrer dos lugares universais da ignominia e da infamia, de Treblinka a Hiroshima, de Alepo a ditadura militar cívico-argentina, respecto do que inclúe un poema para min moi emotivo. E tamén repara, claro nos territorios máis familiares, a illa de San Simón, o campo da Rata ou a Caeira onde fusilaron a Bóveda. Con todo, canda aos poemas, aspiramos recendos, como dicía Fran, percibimos o fedor do napalm, sentimos a calor abafante ou a humidade pegañenta, percibimos o estourido de cores que mesmo chegan a cegar, ou mesmo tamén arriba a nós ese son dunha doce melodía, o fondo, que se mestura coa música que tamén se falou de The Doors ou de Janis Joplin, que se anoa coa presenza bocada de lecturas tamén, é un libro de moitas lecturas, desde Marguerite Duras a Graham Greene. Vela aí esa transparencia que consegue Cesario nestes poemas,
que no fondo non deixan de ser unha reflexión brillante e efectiva sobre o desposuimento do que nos fai ser humanos, malia que aló no fondo asome unha luz de esperanza, porque sen esperanza nin utopías nada seríamos. Moitas gracias, Cesario. Gracias. Bueno, pois é o fermoso así de escoitarvos é que un tamén vai descubrindo o libro, non? E dicer, hai un non ten consciencia, non? De aquelo que un pode ter vontade de facer un determinado poemario, pero logo entra a vida polo medio e desfai todo e reordena todo, non? Estiven 8 anos con el, deixando, collendo, porque había veces que non era capaz de soportar, non? Cousas tremendas, non? Como en Vietnam a guerra ahora é menos evidente, pero sí sigue sendo moi evidente e siguen sufrindo o mesmo, por exemplo en Camboya, non? Os nenos, todo o tema dos nenos, un pode soportar moitas cousas, pero ante a vulnerabilidade dos nenos un acaba sendo derrotado, non? E iso Camboya aínda está moi presente, non? E mesmo o feito de que os campos de tortura estivesen nunha escola infantil, cos dibuxos nas paredes e ver aquelas celdas, é dicir, son momentos que están todo como moi en carne viva, e co cal un pois ten que de cando en vez saír do poemario para poder recuperar as forzas, non? Foi un libro que fixen o caderno finalmente, quizáis porque me parecía injusto, non o titulei ou subtitulei Requiem pola Indochina, por toda a esperanza, non, que hai ali. Entón pensei que era injusto. Oriana Fallaci decía como será, ela que foi correspondente de guerra, decía como será Vietnam sin guerra, non? Que fermoso será este sitio, non? Ela que chegou a subir a bombardeiros, non? Estar eses xornalismos, bueno, acabouse un determinado xeito de facer xornalismo co propio Vietnam. Desde entón non permiten, é dicir, as guerras agora entran dentro do relato da ficción, é dicir, Irak, si lembrades, eran fogos de artificio, Siria non vemos, é dicir, ver unha foto como a do Napal ou a da anciana que lle poñen a pistola nas tempas, hoxe sería inviable, non? Vietnam, hoxe, tamén descubro, por exemplo, que Marguerite Duras para min é unha escritora vietnamita, non? É dicir, en francés, pero ela está formada naquel territorio, e esa tensión de frase breve, tensa, como un corda de violino que digo eu, é dos propios de ali, non? É un país de poetas. Según fun avanzando no libro, foiseme transformando, porque foi emerxendo de maneira potente, moi potente, todo o papel da muller como combatente, non? Tiven que seleccionar moito as miñas leituras, buscando leituras deles, non? Buscando leituras, sobre todo os cadernos. Sempre separo entre o que é o soldado e o combatente, non? Porque son os soldados que van indo ali sendo persoas e a guerra os convirte en verdadeiros monstruos, non? Tamén son preparados para eso. Si vichedes a Chaqueta Metálica, creo que era, dá un pouco como os preparan mesmo para que sintan placer matando, non? Cando enfrente estaban os combatentes, que eran xentes que estaban defendéndose, non? É dicer, as trampas que puñan na selva, as etnias, hai 50 etnias no
no Vietnam dos que os Viet son maioría, pero había os Mon, que eran cazadores de elefantes, é dicir, o que eran as etnias, protexían as súas aldeas con trampas, pero o que iba en plan de paz non entraba en ninguna trampa, porque sabía por onde entrar. Todos os que eran da casa iban en plan de paz, podían entrar sin entrar en trampas nese sentido. Intentei comprender como é posible que, creo que percorre un pouco toda esa reflexión, todo o libro, de como é posible que o ser humano deixe de ser humano e se convirta en verdadeiros monstruos, non? Como é posible, non? A guerra está acabada, xa está, digamos, está derrotado o exército norteamericano, pero a guerra sigue, e sigue matando xente porque estaban dando tempo fora da opinión pública derrotar ao Partido Comunista de Indonesia, que tiña máis de 700.000 afiliados, e a consecuencia deso hubo un xenocidio de uns 3 millóns, pode que sexan máis, non se sabe, non? Seguían bombardeando, seguían matando, deixaron o 20% da terra morta, botáronse 4 veces as bombas de toda a guerra mundial, a segunda guerra mundial. Entón, na viaxe había dúas realidades. Vivías nunha casa, dormías, as casas que aquí sería unha casa rural, ali era que acollían a viaxeiros, e quen facía o xantar pois era a avoa, que tiña a edade das combatentes Vietcong, e quen sabía inglés e se relacionaba era a neta. Entón estabas a ver o Vietnam de hoxe, dos adolescentes cos seus WhatsApp, bueno, naquele momento non sei se aínda, cos seus SMS, ao mesmo tempo a realidade que te vai dicindo as tumbas, donde conviven as tumbas da xente popular que nos eidos enterra aos seus mortos, nunhas tumbas así, con algo de altura para que as inundacións, os campos enchoupados do arroz non há, e ao mesmo tempo están soterrados os combatentes. Entre as cousas que un ten para poder entrar a un pobo e coñecelo culturalmente, a súa cultura, os seus mortos era como a nosa Santa Compaña, é dicir, os mortos están aí e viven. Todo combatente, cando marchaba de casa, sabía que morrera no lugar que morrera ia a ser soterrado finalmente na súa aldea natal, porque había compañías específicas que iban á selva, se un morría nun lugar apuntaban onde estaba, se o podían levar o levaban, se non o soterraban naquel lugar, e cando podían volvían e o levaban á súa aldea natal. Nese sentido, a importancia cando destruían as aldeas os americanos para leválas a unha especie de campos de concentración que facían, pensaban que así os destruían, e o que facía era concentralos e que se organizaran, é dicir, era o efecto contrario. Pero había anciáns que se negaban, por non abandonar as tumbas dos antepasados, negábanse a deixar as aldeas para non abandonar os seus mortos, e podían morrer de fame, podían morrer de sede, decir, a relación que tiñan cos seus antepasados, non? A estructura é unha estructura social moi como era a Galiza, moi de montes comunais, non? É dicer, os ricos eran ricos e os pobres podían comer, porque sempre había campos de arroz que alugar, non? Entón, cando chegan os americanos, os franceses xa teñen feito todo o traballo, é dicir, xa teñen destruído toda a estructura, isto explica moi ben Bertrand Russell, toda a estructura de colexios, de aldeas, das escolas. Todo Vietnam era un lugar culturalmente moi forte, a estructura era como a chinesa,
para entrar na administración facía o sistema mandarín, non? De feito, a ruta Ho Chi Minh percorre todo Vietnam como percorría a ruta mandarín, que era a que facían os que ian a examinarse a corte, a UE, para poder entrar a... Ese pode ser un... Pode ser guardalo ali, retiralo. Perdoade. Nunca pensei que cousas que pasan. Era o canteiro. Estaba chata, perdón. Non sei onde estaba. A ruta manda na estructura da escolar, non? Se chegan os americanos, xa a estructura escolar está destruída cando chegan. Fan cousas brutais como levan o caucho, sustitúen o arroz polo caucho, entón poderían comer pouco ou moito os pobres, pero comían arroz, pero o caucho. Entón chegou a haber 1 millón de mortos nun ano polo cambio de cultivos que fixeron os franceses, non? O que si aconteceu para a Indochina é que tiñan a Arxelia como referente e como, digamos, como elaborador de pensamento anticolonial, etcétera, que os formou un pouco a todos. O norte ten moita relación coa cultura chinesa, independízase de China no ano 1000 e algo, unha emperatriz é a que independiza China, é capaz de manter o exército e a nobleza con ela, é a que independiza, e logo mesmo vanse descubrindo todas as poetas clásicas que son mulleres, que se pensaba ou que por pseudónimos ou por formas que eran homes, pero en realidade era poesía de mulleres. Para manter culturalmente ao pobo arredor da idea de liberarse, que é sorprendente, a poesía é moi utilizada, non? As escolas funcionaron, é unha cousa que teño comentado, durante a guerra, e Ho Chi Minh está mobilizado todo un pobo, non? Pero os mestres, a súa función é dar aulas, non nos moviliza para ir aos frentes de combate. Os frentes de combate dos mestres é dar aulas, cada aldea que liberaban creaban unha nova escola, as universidades seguían funcionando inda que estiveran cos medios que estaban na selva nese sentido. Entón, cando eu fun, levaba toda a equipaxe das imaxes, non? Das imaxes da guerra, dos bombardeos, todas esas fotos son fotos públicas que están publicadas no seu momento nos distintos xornais, non? Logo, para entrar, lín bastante diarios de mulleres combatentes. Cando os americanos as mataban, collían os cadernos pensando que iban a atopar documentación onde estaba a compañía ou onde tiñan infraestructuras, e os cadernos estes eran diarios íntimos de miña nai, como que te boto de menos, como estarán as cerdeiras en flor nesta época, cando nos volveremos a ver, etcétera, non? Logo, outra cousa que é moi importante tamén para entender, porque eu pensei que era unha certa estrategia do goberno chegar ali e ti esperabas que puxeran verdes os norteamericanos, non? E eles non falaban mal de ninguén, non? Ese era o seu país, que te ensinaban, o que pasou era o pasado, e non entraban nesas dinámicas, non? Logo, entrando no tempo, a coñecelos, ve un que é froito do pensamento budista, non? Porque eles eran no norte basicamente budista, o sur que ten máis relación coa India, os Thai eran maioría, ten relación con Camboya, cos que crearon os templos de Angkor, pero até tal punto que me sorprendeu, até tal punto é así, que un poeta vietnamita foi a Norteamérica e foi ao muro onde están os mortos norteamericanos, non? Ali, non?
e faille este poema: porque o amor é máis forte que a hostilidade, e pódense construir pontes sobre os océanos, aquí veño. Porque nunca regresaches, e eu si, aquí veño. É dicir, que cousa tan impresionante ir a aquel lugar onde estaban os que mataron os seus pais, a súa familia, etc. E mesmo, se un escoita as poetas de hoxe, hai unha delas que lle fai un poema ao seu pai como dicindo: abrazáchesme, protexíchesme, pero ahora teño que seguir só a cara adiante, seguirás protexéndome coa memoria, non? Así abrindo camiño, non? Entón, o primeiro caderno, que é todo de moita impresión da beleza, non? Da beleza que saíron as fotos das illas onde están, se tedes visto a película Indochina, a bahía de Jalón, con eses pasaron 2 noites ali dentro dun xunco, un di, meu Deus, aquí nacen os deuses, non? Porque isto é unha beleza sobrecolledora, non? Vai ao sur, ve como é posible vivir como se chama, na estructura soterrada que eles se metían por ali. Hai xente que se mete para ver, bueno, non tes corpo para meterte ali, é dicir, non é posible. Como leín, logo lerei algún dos textos, como todo o mundo en esas galerías pues daban a luz as mulleres, saían a entregarlle os fillos aos avós, que volvían a ver ou non co paso dos anos, non? Todo eso é Vietnam, todo o norte ten 4 estacións, o sur é unha única estación, moi, ainda que o Mekong ten moita presenza. E logo navegar o Mekong, que foi unha experiencia dura, moi dura, porque a outra alternativa era, claro, coller un cruceiro, que hai algún que outro para turistas, pero eso significa pois estar sin a xente, non estar polo medio da xente nese sentido, non? Como digo, foi a única vez que estiven así en perio físicamente, porque era unha lancha con moitísima xente, e o desembarcar en Camboya casi nos vamos abaixo nun sitio que un día o ser humano, como é posible que viva nestes territorios, non, tan hostiles, e veías os nenos xogando nunhas barquiñas que son como unhas jofains, unhas pelanganas enormes, xogando felices ali, e ti estabas ali a 45 a sombra, non? Era inviable vivir ali, non? Bueno, eu só decir que vou ler uns textos, porque realmente a conclusión que eu sacaba é que Estados Unidos perdeu, porque culturalmente iso que levou a toda a cultura de Occidente, toda a colaboración da prensa, que cando a balón pasado ves o que dicía a prensa, non todos eran pacifistas, sino a prensa, os xornalistas iban ás 5 da tarde, que cando o Pentágono decía morreron tantos comunistas, e non se cuestionaban. É dicir, coñecemos o de Apocalipsis Now, o guión que participou un xornalista que é dos poucos que se atreveron a pensar por conta propia ali, non? Entón vou ler así algúns textos, porque non sabería si máis decirvos algo. No aquí a soidade da terra, e no acolá a xungla, altas montañas, e máis lonxe séculos de laios na noite, viñan de todo lugar. Toco eu hoxe as paredes daquela noite oscura. Grandes chairas enchoupadas iluminan o delta do Mekong, coas súas vaguas de barro. Ten corpo de cabaliño de mar Vietnam, a fértil terra desolada. Na festa do ano lunar,
entre a dor e a flor de loto lembro a ollada que só é escrita da luz a camiñar os laberintos da luz. A festa do ano lunar é a gran festa que hai ali, non? Non sei como andamos de tempo. Como andamos? As 9:05. Este silencio deixa nos dedos luz polvoriña para a historia. Leo no rostro da terra o fugaz, asisto ao seu nacemento. E toda a brancura leo nas maus do século vulnerável, na hora sen hora. Na xungla busco sombras sin forma, a muller da fotografía, de cabelo longo e un frío canón nas tempas. Ten a ollada baleira como quen non ve. O seu ollar parado, inmobilizado no pasado. O seu ollar sen ollar. Ausente. Non renuncia á vontade de vivir, non. O delta do río Vermello. O invisível da realidade. Hanoi a agardar polo tempo, co seu silencioso transitar. Homes e mulleres en bicicleta e peóns emerxen das imaxes sen voz dos noticiarios como a auga anónima. A terra se facer terra aínda. Hanoi, palabra que digo dorida na miña lingua galega. O tempo fai a cidade. No xardín, as xentes xogan as cartas, conversan co hoxe, lembran naquel árido ceo a arder en linguas inflamadas. Estou só. Está soa Hanoi. Está soa a illa de San Simón. Sempre había imaxes que me trasladaban, non? En Ue, por exemplo, a ponte de Ue levábame á ponte de Ribadavia, non? Por exemplo. E logo, ao comezo de todo no Camposanto de Liáns, como toda viaxe iniciática dos libros clásicos, un ten que ir antes da viaxe despedirse dos seus antepasados, non? Entón eu tomei como antepasados meus os 4 ciganos que fusilaron porque eran ciganos, eran diferentes, e que lle ten feito Manolo Rivas un poema moi fermoso. No verao pasado fixemos ali unha homenaxe e mesmo un dos fillos por primeira vez explicou que se pensaba que morrera un deles que conseguiu escapar, pero que o tiñan como un secreto da familia e non o dixeran nunca, non? Quizáis por medo. E entón soterráronnos, como eran ciganos, soterráronnos donde nos cementerios soterran aos nenos que non foron bautizados. É dicir, nese limbo, así de cruel tamén a Iglesia, non? Nese sentido. Entón, despedínme para facer a viaxe e logo atopei algo que a min impresionoume moito Ho Chi Minh, impresionoume moitísimo pola humanidade que tiña. En todo Vietnam só hai unha estatua de Ho Chi Minh, sendo o pai da independencia, e é unha estatua en Hanoi sentado con un neno lendo un libro, non? É dicir, non hai estatuas por todas partes, sino que hai só unha lendo un libro ali en Hanoi. E logo explico na tumba de Ho Chi Minh dóiome. Folle negada a cinza, aínda lle é negada humana, aquí, lonxe da terra natal. Debuxo con cinza a flor de loto, Hanoi ama a inocencia. Acompáñame os pensamentos dos mortos na terra anónima. A tumba dura, para quen caeu na morte con levidade de folerpa ou leve lágrima. Entrou na morte venerável dos días de sangrado. Nada grita, só os corpos recordan. Lonxe da miña terra,
amaso aquel barro coas maos, apóioas no dorido piñeiro da caeira. A morte inmortal nacíanos. Doiome da tumba de Ho Chi Minh que o teñen en Hanoi, embalsamado, un home como el que estaría desexando ser soterrado no sur, que el non puido ver liberado, estar nas tumbas como estaban os seus familiares, e eu podo comprender que o Estado nun momento pois que utilizara a figura del como referente, pero eu creo que humanamente non gustei, me pareceu o mesmo que non me gusta que este Lenin ali embalsamado. Creo que os seres humanos o que fixeron os egipcios, por exemplo, cando foron un pobo independente, Tutankamón está todo enxoval, está no museo, pero o corpo de Tutankamón está na tumba onde foi soterrado. É un ser humano que está ali no seu sitio onde foi soterrado con respeto, non? E non para ser exhibido nese sentido, non? Entón, por iso fago o poema e me lembra o lugar de dor da caeira. Amañezo, despois da noite dormir no sollado de bambú. Na aldea de Lac a hora é de frágil luz, permanece. Grilos a criquilar, son eu lugar dos recordos escritos sobre outros recordos, arrincadas páxinas de dórida escrita. A muller que amaba os libros xace na gavia do quilómetro 526, en Rábade. O amencer borra con cálida mao as sombras. Na lagoiña pesca palabras o picapeixe, unha e outra fere o prateado espello co seu dardo. Cae da ponla, dá un golpiño, chap, e volve a ponla cunha folerpa de plata no peteiro. E para min lembrábame a muller que amaba os libros, era a muller que foi Cap de Ville, é dicir, a muller que foi fusilada, que era a compañeira do gobernador militar, perdón, o gobernador da Coruña, que foi tamén fusilado. Perdón? Juana Capdeville. Capdeville, exactamente. Na gavia do outeiro 333, os americanos non utilizaban os nomes, sino que lle puñan nomes ás gavias. Na gavia do outeiro 333, os homes ocos lían tebeos de guerra cun sorriso sonolento. Unha tenra anciá senta, dime dos corpos amoreados como ácidos nos cárceres do tempo. Dime que foi dos mortos. Atravesa o tren o día, labregos a pastorear parrulos como a quen pastorea as horas do día indescifrável. Como adiviñar canto tempo leva ferido o tempo? O sangue das súas vendaxes secou, a noite queixase coa ollada vidrosa. No cemiterio, a terra fala con voces ausentes, asolagados búfalos vagarosos, eidos con tumbas que preguntan a forma da quietude. Vou avanzar así rápido para non fatigarvos. Os norteamericanos puxeron por dúas veces a canción de Bing Crosby, Branco Natal. Unha foi para anunciar o bombardeo de Hanoi de todo o norte, cando se inicia o bombardeo masivo, e outra foi, por iso aparece dúas veces no libro, cando evacúan, cando marchan, cando abandonan Saigón. E logo Good Morning Vietnam efectivamente era como as emisoras
do exército anunciaban coas músicas, que non todas as músicas, é dicir, as músicas que hai aquí eran as nosas músicas da nosa xeración, pero na emisora non todas, é dicir, non se puña, por exemplo, a Jimi Hendrix, nin se puña a Bob Dylan, nin a ningún dos que estaban contra da guerra, é dicir, puñanse a aqueles que mesmo ían ali a entreter as tropas, non? Era mediodía, a enigmática frase na radio, a canción de Bing Crosby, Branco Nadal. Era a hora, o día do caos. Bandadas de helicópteros semean paxaros de mortal mordedura e plumas afiadas. Trazan coas ás círculos. Pousaron nos sobrados, evacuaron o asesino a tremer de medo, ao frío torturador que callou o meu sangue, a cega xorda criatura. O fértil país da auga non volveu escoitar nunca máis viscoso Good Morning Vietnam. O ventríloco, tamén os rotores dos helicópteros, todo gritaba. E xa para finalizar, vou ler un que era por ler algún dos de Camboya. Ben, este escribino, ainda que paso moitos anos cos libros, hai algún que escribes a primeira vez e queda xa así para sempre. E é no patio da escola infantil onde estaban os centros de tortura. Leo dos fragmentos. En silencio choro. Canto contemplo ven de estar morto, ven e non é da morte. A flor do camello xaponés, aínda branca, caen as súas pétalas, caen as lágrimas miñas, canta a paxariña a súa dor. Os nenos xogan baixo a chuvia inconscientes de que lles quixeron inmolar a esperanza. Cantos os nacidos orfos do leite materno. Aparecen, desaparecen nos meus pensamentos. Non coñezo os nomes. A illa de San Simón, o lazareto, curaba os seus tecidos corporais. Que oración antiga lles ofrecer no entardecer? Non dou esquecemento, só a flor permanece. Busco a mesa na que escribir a carta. Transito a luz da desaparición, o frío límite entre a luz e a sombra. Levo ás costas o destino. E o último de todo, volvo ao antes do meu nome, sempre volvo coas maus baleiras, traio tan só unha dor antiga, os ceos cos cabelos manchados de dourados azuis. Na miña praia atlántica, a marea subir rumorosa de silencio, coa exactitude dun reloxo lunar. A calma, a miña sede de infinito. Gracias.